San Xoán ao sol cócese o pan. Pois é, con eses pronósticos que nos dan de tanto sol e tanto calor, vai se cumprir o refrán. Amasamos, poñémoslo ao sol e xa se coce o sol. A ver se é certo. Pero a ver se soplamos e le agendamos as nubes para outro lado. A ver. Imos agora con outro refrán que ademais é unha pequena adivinanza. Exactamente. Por San Bernabé dixo o sol, ata aquí cheguei e de aquí non pasarei. San Bernabé é mañá. É o día 11, que é mañá. Que é mañá. Eso quer decir que o sol, pues, desde que é o solsticio de inverno, vai subindo todos os días ao leste, nordeste, e o día de San Bernabé, como di o refrán, sí, hasta aquí llegué e de aquí non pasaré. Después, o sea, todo vai xa. A partir de ahora, cada vez o sol... A partir dentro de un mes, xa para baixo. Creo que temos unha chamada. A ver se preguntan por Bernabé. Eso. Hola. Boas noites. Boas noites. Hola. Hola. Con quen falamos? ¿De dónde llamo? Sí, eso mismo. Llamo desde Andorra. ¡Madriña, somos de Andorra! Hola, ¿cómo se llama usted? Pues yo llamo Teresa. Teresa, ¿y quieres sí. hacer alguna pregunta a Bemán? Pues a ver qué tiempo fará aquí en Andorra esta semana. ¿Qué ven? ¡Ay, qué loco! Afina puntería, Bemán. A gente también quiere saber el tiempo que vais a hacer aquí, pero antes íbamos con Andorra luego. Fuimos con Andorra. Pues mira, yo que estuve viendo, incluso ahora mismo, en puntos cercanos a Andorra hay treboadas. Ya llevan prácticamente esta semana que remata con mucha actividad treboenta, que no es propia a estas alturas. Más adelante, sí. Penso que de momento seguiredes pois con calor, eso sí, e con esas treboadas pola tarde. Pero de todos os xeitos, eso está máis a poñente, eso para min pode ser, pois non esporadicamente, pero si, algunha treboada que outra teredes. O clima típico do verán. Pues calor e treboadas. Muy ben, muy ben. Bueno, ahora xa sabes se planea como planear o fin de semana, non? Pois pues sí. Era vos saber o tempo. Moitísimas gracias por chamar. Bueno, eu son de aí, de Galicia. E de que zona é vostede? Eu son de Portela de Lousara. ¿Sí? ¿De Portela? De Lousara, do Ayuntamiento de Samos. Ah, de Samos. Samos. Pois pues un pico para os paisanos tamén. Mandamos un saúdo para lá. Bueno, pois pues gracias... A vostedes. E tamén para todos os galegos que andan por Andorra. E por o mundo. Ata logo, Teresa. Veña, boa noite. A ver por onde nos preguntan agora, Santiago. Hola. Hola, boas noites. Hola. Hola. Hola, amigo, podes baixar un pouquinho o volume ao televisor? Eu teño baixo a cero. A ver, porque nos acoplaba aí. Nada, debe ser o público. Sí. Bueno, como se chama? Eu me chamo Francisco Paz Anca. Francisco, de onde chama? Pois chamo desde aquí da zona do Eume. A zona do Eume? Sí. E que queres saber o tempo pues para o Eume? Pois quero saber a ver o tempo que vai a facer agora o resto deste mes, que quería facer algunhas romerías por aquí. Ah, vai haber unhas cuantas, ao longo de toda Galicia. Era unha boa pregunta esa, Santiago. A ver, Pema, que isto xa entra un pouco co que imos resolver agora de como vai ser o noso verán. Pero agora no Eume. Sí. Para mí, a próxima semana, concretamente o domingo a noite, quedará completamente cuberto e debe de chover. O luns, martes, mércores, xoves e posiblemente o verdes. Despois que xa entramos na semana de San Xoán, penso que aí, sí, imos ter varios días, un sí, un non, pero con pouca chuvia e desde logo con mellor tempo. Pero a próxima semana, para mí, non. Chuvia e bastante nubosidad. Vale. E o San Xoán un pouco mellor. Posiblemente se salve San Xoán. Poderás ir á playa para San Xoán, sí, Santiago. Sí. Hai un refrán que di tantos días vos en Nadal como tantos días de chuvia por San Xoán. Bueno. O sea que en Nadal contan esos días con os dedos da man que foron vos. Entonces, ahora bueno, temos premiado. Temos esta semana entera premiada. Moitas gracias por chamarnos, así que a próxima semana bastante chuvia.